Despois de 2 meses con manifestacións semanais a nivel local na maioría dos concellos da zona, as plataformas de xubilados do Barbanza teñen convocado para este próximo sábado unha movilización comarcal, a que convidan a asistir a toda a veciñanza na defensa das pensións públicas. Queremos facer un chamamento a toda a población, aos traballadores activos e toda a ciudadanía de que acuda a reivindicar este dereito que temos das pensións públicas e dignas, pensións para o futuro. Non queremos unhas pensións privatizadas nin nas mans dos grandes intereses bancarios ou especulativos. Queremos que é un dereito que temos polo artículo 50 da Constitución, onde reafirma que o Estado ten que prover o suficiente ás persoas para que podan ter unha vida digna. Recordarlle aquí aos pensionistas da comarca do Barbanza que non estamos vinculados a ningunha sigla política ni a ningún sindicato. É unha reivindicación nosa polos vellos e polos xóvenes. Para os pensionistas non lles vale agora o acordo que o Goberno Central vende a asinar co PNV, que establece que as pensións subirán neste ano o 1,6% en virtude da inflación prevista para este exercicio, e segundo o IPC en 2019. Non nos fiamos nin sabemos realmente cal é o acordo que chegou o Goberno do PP co PNV, pero non obstante o que hai trascendido nos medios de comunicación non nos gusta en demasía o que se está aprobando. Penso que é solamente intentar confundir a xente, intentar que as masivas manifestacións e concentracións que se están facendo en todo o Estado que disminuyan a súa reclamación e que desaparezca todo isto. Levamos tanto perdido que ao final o único que temos que perder é a dignidade, e eso vai a ser o que non van a conseguir, que consigan perder a dignidade como persoas. Entre outras cuestións reclaman a derogación das reformas legislativas de 2011-2013, a eliminación do índice de revalorización, que se deixe sen efecto factor de sustentabilidade das pensións ou restablecer a xubilación ordinaria de novo nos 65 anos.